Domingo, 10:47, comisaría. A fotografía do rei de España era o único cadro que había na oficina do comisario. Varias bandeiras ocupaban unha das esquinas e constituían o resto da decoración. Un escritorio de gran tamaño ocupaba a maior parte do espazo. A un lado do mesmo amontoábanse uns cantos arquivadores, algúns cun pecho normal, outros cun cadeado. Ao outro lado, baixo unha ampla fiestra, atopábanse un pequeno moble de madeira. Sobre o mesmo descansaban dous fermosos vasos de cristal. Xunto á porta, a man dereita, como se fose un garda de seguridade, estirábase unha percha da cal colgaba unha única prenda, a chaqueta oficial do comisario Navaza. Un home de porte ancho e tensión por toda a cara sentaba na cadeira que se escondía tras o escritorio, apoiando os puños sobre a mesa. Comisario, o que o inspector lle está intentando explicar é que non se trata dunha simple sobredose, polo que, axente Casedo, non recordo terche dado palabra, cortou o comisario Navaza, fulminándoa coa mirada. Fabio, sabes que respeto o teu traballo. Con todo, comprendes que agora non podo permitir semellante disparate de caso. Sei o que supón para vostede, comisario, dixo Gandoi comprensivo. Prometo manter este asunto apartado dos xornais. Non me prometas cousas que non podes facer. Non son parvo, Fabio, que os veciños falan e en Brandán coñecémonos todos. Comisario Navaza, se me permite, interviu Rita, lentamente, probando o terreo. Existe unha maneira de que os veciños o deixen pasar aínda que nós continuemos coa investigación. O comisario elevou os puños un par de centímetros e deixounos caer sobre a mesa con ímpetu. Que lle pasa á rapaza esta que sempre ten que dar ideas? Rosmou o vello comisario, como se Casedo non o puidese escoitar. A ver, dime, que cona propós? En canto a autopsia estea feita, o corpo pode ser entregado á familia, non si? Ti saberás, diso teste que encargar ti, ou? Precisamente, comisario. Oficialmente sospeitamos dunha sobredose. Coido que a xente terá abondo con iso. Ademais, unha vez se fixo o enterro, a xente xa non lle ten tanta graza andar ás cubilladas. Xa, e que facemos cando se saiba que o caso non está cerrado? Comisario, interviu Gandoi, a vítima non era unha persoa de gran interese na vila. Non vai vir ninguén preguntando. E cando falemos con alguén sobre o tema, sempre podemos dicir que nestes casos de drogas hai que investigar todas as posibilidades. Non sei, moito lío. Tanto esforzo por unha parvada así. Anda que non haberá yonquis suficientes. É o noso traballo, comisario, estoupou a xente. Navaza soltou un gruñido e apertou as mans incluso máis forte. O que sexa, protestou o comisario. Se queredes continuar co asunto, polo menos quero máxima discreción e nin palabras compañeiros de Lugo. Se isto acaba en fracaso, non quero que o utilicen na miña contra. Imos resolvelo, xefe, dixo Rita felizmente. Cando estea resolto, axente Casedo, xa terei tempo de llelo pasar polos fociños. Polo de agora, evitemos que fagan eles o mesmo comigo. Moitas gracias, comisario. Non mas deas, Fabio. Tedes 3 días. Se nese tempo non descubriches algo que apoie a vosa teoría, daquela celebramos o enterro, cerramos o caso e aquí non pasou nada. Oíchesme? A comisaría de Brandán era das pequenas. Non precisaban moito espazo, pois non eran moitos. O edificio víase máis vello nesta parte en contraposición coa oficina da que acababan de saír os policías. A estancia tiña 3 portas. Unha ocupaba a oficina de Navaza, outra era a entrada e a última levaba ao calabozo pasando pola sala de interrogatorios. No centro, as mesas dos axentes estaban colocadas unhas contra as outras formando illas. Só había 2 destas formacións separadas por un par de escasos metros.
Contra as paredes que delimitaban o espazo apoiábanse varios bancos e cadeiras. Rita Casedo sentaba na súa mesa repasando mentalmente a conversa coa doutora Luaces. Fabio Candoi escollera unha das cadeiras destinadas aos detidos para facer o mesmo exercicio coas súas propias anotacións. O axente Torres e a axente Parra chegaron discutindo despois de teren acudido a un aviso durante a súa rolda de control. Que non, Torres, que ese comportamento non é normal. Muller, tes que recoñecer que algo exagerada fuches. Ti escoitas o que dis, protestou Parra. Se foses ti, rompíaslle os morros e despois xa veríamos. Non é o mesmo, a mí non me queda tan ben o uniforme. Eu porque che teño respeto, mas comprendo a tentación. Mellor non sigas falando que igual tamén te sento a ti de vez. Tranquila. Ademais, eran un par de borrachos, non lle podes ter en conta. Ah, claro, a hostia que lle deu ao dono do bar si foi agresión, berrou a moza a punto de perder o control. Agora ben, que a min me agarrase o cu como se fose un bolo de pan, iso só foi unha broma. Gracioso foi, tratou de xustificarse Torres apertando os músculos faciais para non se rir. E agora, por riba, se che chamo machista, dirás que son unha histérica. Muller, que só foi unha brincadeira. Hoxe en día non se pode dicir nada, bufou o axente. Meu Deus! Anda que che dean polo cu, exclamou Parra, que xa estarei eu aí para dicir que só foi unha brincadeira. Non discutas coas paredes, aconselloulle Casedo, que non puido evitar erguer a vista con tanto balbordo. E a ti quen te chamou a este enterro? Preguntou Torres, ofendido. Sempre ten que dicir algo mona esta. Torres, non exaxeres, pediulle a axente Parra. Non ves que só era unha broma? Ai, Parra, parriña, contestou o axente cun ton de voz co que parecía ter esquecido o seu enfado. Cada día es máis espelida. Guapa en uniforme e espelida, dixo Parra dando unha volta sobre si mesma. Torres, aínda non é nin mediodía e xa remataches coa túa ración de piropos. Non pasa nada, prefiro gastalos en ti que en que saltou Casedo con xenreira. Que en que andas a traballar, zafou o rapaz, que se che ve moi concentrada. Xa, concentrada estaba antes. Tampouco é que servise de moito, recoñeceu. Estou a buscar un fío do que tirar. O cadáver que apareceu onte á tarde é un misterio. A sobredose? Preguntou Torres. Que ten de misterio? Xa non é sobredose. Ou sí, vamos, que non estamos seguros. Poida que o sexa ou poida que sexa unha vítima de asesinato. Que dis, Casedo? Non estarás outra vez buscando cousas onde non as hai. Déixame en paz, Torres. Por riba, non é cousa miña. A teoría é da doutora Luaces. De Sara? Preguntou Parra. Que vos dixo? Que polo de agora non parece ser unha sobredose. Efectivamente, conviu Candoi que apareceu tras os axentes, polo que haberá que porse a traballar de inmediato. Mentres a doutora Luaces non teña un resultado claro, nós temos que facer. Rita púxose en pé dun chimpo e comezou a prepararse para sair á rúa. Inspector, dixo Casedo cando se decatou de que non tiña idea de a onde ía. Sabe vostede xa por onde principar? Comezaremos por visitar a nosa amiga Purificación. Revisando as miñas notas, deime conta de que ela tiña máis que dicir sobre o marido da vítima. Non lle acaba de gustar ese home. Espero que ela nos proporcione a información necesaria para continuar co caso e interrogalo mellor. E vos? Nos que? Exclamou Torres preocupado. Vos queredes traballar tamén ou preferides dirixir o tráfico no centro? O que vostede dispoña, apurouse a dicir a axente Parra. Como podemos axudar? Escoiteivos dicir que hoxe pola mañá fixerades amigos. Ves como o inspector tamén lle fixo graza? Torres, dixo Candoi erguendo unha cella, estaba a empregar iso que lle chaman retranca.
Dá gusto ver que hai homes de verdade, falou Parra triunfante, mesmo se son poucos. A ver, a nosa vítima é coñecida por festeira. Ao parecer, acostumaba a pasar noites enteiras fora da casa, de bar en bar e consumindo drogas de todo tipo. Vaya figura, comentou Torres, que, pola mirada do inspector, soubo inmediatamente que debía calar. Imos evitar xulgar o seu estilo de vida, sí. É mellor que nos dediquemos a investigar quen lle quitou. E logo non foron as drogas, insistiu o mozo. As drogas non lle axudaban a vivila, con todo, non cremos que lle quitasen tampouco. En todo caso, é unha alternativa que está aí e que debemos investigar. Díganos que facer, inspector, ofreceuse Parra, que xa me ocupo eu de controlar este elemento. Confía nela, xefe, dixo Torres. Tenche moito xenio, rapaza. Parra, dixo Gandoi, esquivando os comentarios de Torres. Gustaríame que forades a uns cantos bares e faledes con habituais para ver se alguén nos pode dicir algo máis sobre a vítima. Iso está feito, xefe. Por ali todos respetan a xente Parra, riu Torres entre dentes. Veña, tira, anda, tunante, indicoulle a rapaza ao seu compañeiro. Diante de min, que non me fío. Inspector, dixo Rita unha vez os seus compañeros desapareceran pola porta. Está vostede seguro de que é boa idea mandar a Torres en busca de información? Non vai só. Parra ben sabe o que teñe que facer. E por que non imos nós unha vez falemos coa veciña e co marido? Casedo, parecelle a vostede que o comisario Navaza nos dará máis tempo para que vostede soiña poida facer todo o traballo? Non, inspector, é que... Se quere ir ao seu despacho, eu espero aquí por vostede, dixo Gandoi domando a súa desesperación. Non creo que tarde máis de 2 minutos en botala a berros. Esqueza que falei, borboriñou a xente camiñando cara á porta de saída. Domingo, 11:29, edificio San Ignacio. Non sei eu se vos poderei axudar, mociños, dixo Purificación Rego mentres abría un pouco máis a porta do seu apartamento. Pasade, pasade, que enseguida poño a cafeteira ao lume. É vostede moi amable, Puri. O inspector e a xente sentaron nos mesmos postos que a última vez, observando con atención o floreiro de carabéis. Son estes detalles os que, chegados a unha idade, marcan a diferenza, dixo Fabio á súa compañeira. Rita fixo un aceno que mostraba a súa confusión. Un pedaciño da nai natureza, continuou o home ao cheirar o aire que os rodeaba, aledándoche o café da mañá. Se a vostede lle parece, eu é que non son dese tipo de mulleres, a min as flores non me van ni me veñen. Sinto por vostede. O inspector achegou o nariz ben preto dos carabéis e colleu aire con forza. A xente mirouno con sorpresa e extrañamento, mais el non se decatou. Logo sorriron, un xenuinamente, outra con incomodidade, e esperaron en silencio o pouco que tardou a señora Rego en volver da cociña cargada con 3 cuncas e un feixe de magdalenas. Xa verán como lles senta ben un petisco, riu a vella sentando en queda na cadeira. Díganme logo, que lles podo contar que non saiban? Verá, dende a nosa visita de onte apareceron unha serie de probas que nos fan sospeitar que o falecemento de Noa puido non ter sido un accidente. Asasinato! Exclamou a señora, abrindo ata o límite os seus ollos verdes. Eu tiñalle ese ruxe, Quería compartilo con vostedes, pero non me parecía a min que ese fose o meu lugar. Iso nos pareceu. Pódenos contar entón cal é a súa teoría do que pasou? Do que pasou cando? Preguntou, engurrando as cellas e revirando a vista cara á cociña. A noite do asasinato, insistiu a xente. Hache de estar listo, adiviñou a vella, poñéndose en pé e revelando a causa da súa enquedanza. Quen? Sabe quen foi? Berrou Casedo, segundo Purificación desaparecía na cociña. Que a saber, a xente? Está a falar do café. Que desesperación, inspector. É imposible sacarlle algo con xeito a esta muller. Hai que ter paciencia e deixala falar. A dicir o que lle pete de todos os xeitos. Perdoen,
Estaba esta mociña tan guapa a falar e eu corteina como unha maleducada. Non se preocupe, Puri, desculpouna o inspector. Por riba de que nos trata como os seus invitados, non nos imos queixar. É que cada vez que teño algo ao lume non aguanto cos nervios. Escoitei outro día no centro médico que xa hai moita xente da miña idade que por un esquecemento de nada, puf, árdelles a casa. Por iso mesmo, vostede terme do que ten que termar. Aí teñen o azucre. Queren leite? Sente, purificación, pediulle a Rita Casedo. Sente que xa fixo de abondo por nós, agora desfrutemos do café. E das magdalenas, riu a vella botándolle man ao manxar. O meu anxiño gostaba delas, mais non che me viña a ver por esa razón. Está vostede segura? Dubidou a xente. Noa guardaba moitas cousas no seu corazón e de vez en cando precisaba botalas fora. Unha alma perdida que só precisaba un pouco de amor e comprensión. Non acostumaba a recibir nin unha cousa nin a outra. Case todo o mundo na súa vida se arrimaba para sacarlle algo. O seu home tamén? Preguntou Gandoi que estivera a esperar o momento. Como era a súa relación? Roque, bisbou Purificación fixándose na seguinte magdalena que ia mollar no café. Roque. O que un día lle chegaba con fariña, ao seguinte pedíalle que fixese pan. Ai, Roque, outro que tal baila. Que quere dicir? Preguntou Casedo, intrigada pola adiviñanza. Xa sabes, fariña, dixo a vella erguendo as cellas repetidamente. Ese veleno que traen de Colombia ou de por aí adiante. Ah, cocaína, corrixiu-na a moza. E o de cocer pan, a que ven? A ver, Roque e Noa coñecéronse hai uns anos nunha verbena. Roque dáballe seguridade, o de sempre, cando teus pais nunca estiveron aí, buscas un alguén que te ampare. Neste caso, un home maior e cunha forte personalidade. Unha historia que se escoita demasiado a miúdo. Efectivamente, inspector. Noa sempre estaba bailando, cantando, sempre pensando na festa e en beber ata o último grolo de vida, fuxindo do sufrimento. Purificación Rego fixo unha pausa como para escoitar as súas propias palabras. Roque, ben se ve, é un home que se fai vello só porque non o pode evitar. Estar acompañado por tanta vitalidade facía que se sentise moito máis novo. Volveu guardar silencio, deixándolle espazo aos seus pensamentos. Outra maneira de fuxir do sofrimento. Iso soa como unha bomba de reloxería, Puri, comprendeu Casedo a fin. Pois claro, miciña, a xente busca nun aparello que quere, o que pensa que lle falta, non o que precisa de verdade. É vostede moi sabia, adulouna o inspector. Nunca dabondo, dixo antes de sorber o último grolo de café. Póñolles outro. Non se moleste, Puri, nós estamos ben. Vaia, inspector, non me quita a excusa que teño para tomar outro. Chiscoulle o ollo á xente segundo se ía. Póñame outro a min. Logo, uniuse Casedo. Non era que esta señora non lle sacábamos nada. Refungoulle Gandoi a súa compañeira antes de tranquilizala cun sorriso. Rita Casedo ergueu os ombros. Se ela tamén o vai tomar, alédame ver que polo menos desfrutes de algo. A que ven iso? É polo das flores. Non creo eu que sexa tanta tolería que non me gusten as flores. Agora vai ser que toda muller ten que desexar que a agasallen cuns bombóns e un ramo de flores. Iso é, mociña, contestoulle Purificación Rego coa cafeteira na man. E logo, que é o que che gusta a ti que che regalen? Rita ficou petrificada. Agora así de súpeto non sei. Ai, mociña, pois saber o que a unha lle gusta lle dá prazer e che ben importante. A xente mirou para o inspector en busca de algún tipo de axuda que non atopou. Non nos vaiamos polas ramas, dixo a vella botando máis café. O que vostedes queren saber é se eu penso que Roque se atrevería a matar. Ambos os policías víronse reflectidos nas palabras da vella, ficaron calados e deixáronlle falar.
Desde hai uns meses a súa relación non funcionaba. Non se pode culpar a Roque por todo. El traballaba no parador, é moi querido ali. Hache moita clientela que volve só polo bo servizo. Claro que un traballo así non é fácil de compaxinar cunha vida de excesos. Iso non se lle pode negar. Por iso Roque comezou a sentar a cabeza. E non quixo sentar. Eu non sei se quería ou non. O que sei é que, chegado ao seu punto, non lle é fácil a ninguén. Podería dicirse que a personalidade se funde coa drogadicción. Non era nin capaz de dicirme cando comezara a meterse nese mundo. Os seus recordos de infancia eran escasos e macabros. Seus pais non merecían ser chamados familia. Imagina ir á escola sen cadernos. Aforraba dir, comentou Rita co corazón encollido. Agora imagina que a escola denuncie os teus pais por ausencia prolongada e que o único requisito que lle poñan os servicios sociais sexa que acudas a ela. Aínda que non fagas nada, aínda que non teñas cadernos, aínda que os teus compañeiros de grupo pensen que ti ves dunha parte da sociedade diferente, inferior, dixo sufocada. Non medrou sen amor e sen seguridade, tanto na casa como fora dela. En que crees ti que te converte iso? Vostede mesmo dixo, Puri. Nunha alma perdida. Exactamente, inspector. Era o momento de madurar para Roque. Era sen tempo, exclamou Rita. Xa, cada un ten o seu momento. O meu anxiño non recibira mordabondo para poder creer que había unha vida mellor. Como vos dicía, os últimos meses escoitábaos rifar constantemente, que se non achegaba cunha merluza que deixaba vergoñadas as pescadas do Gran Sol, que se Roque quería que pagase... Que lle pagase o qué? Preguntou Gandoi. Parte do alugamento, supoño. Xa lles dixen que eu saber non sei nada. É todo de oídas o que me deixan escoitar as paredes, saben? A maioría parecían peticións moi razoables por parte del, mas nunca se parou en axudarlle, en sacar o meu anxiño das drogas. Comprendo a que se refire, ora ben, iso non lle dá motivo ningún para asesinar a súa parella. Non, iso é verdade. Con todo, como lle dicía, só a maioría das peticións parecían moi razoables. Outras veces... Veña, Puri, animouna a xente. Sáqueo para fora que dentro mesmo lle ha de facer mal. A ver, xa saben vostedes que eu saber non sei nada, Porén isto que vos vou dicir contoume o meu anxiño. Ao parecer, un día en que estaban enfadados, unha de tantas disputas, decidira negarlle a Roque que se negou a facer o amor. O condenado ese volveu ao día seguinte cos petos cheos de droga. Inimaginable a impotencia que viviu esa pobre alma cando se sentiu tan frágil e débil que era incapaz de negarse a esnifar unha raia. Non comprendo, confesou a moza. Se lle ofreces droga a un drogadicto, terás un discípulo que fará todo o que lle pidas. Que porco! Exclamou Rita Casedo, inconsciente do seu ton de voz. Inspector, non podemos permitir que esa actitude quede sen castigar. A xente, por desgraza, non é o primeiro nin o último. Iso é manipulación. Ai, mociña, tratou de calmar a Purificación Rego. Manipuladores, controladores, persoas dominantes tivémolas sempre. E moreas, e nunca se nos permitiu facer nada. Parece que só é cando o sangue corre que un pode facer algo. Ata daquela, miramos impotentes. Non estou de acordo. Algo haberá que facer. A xente, dixo Gandoi, elevando lixeiramente a voz e empregando un ton máis rouco do habitual. Cálmese e pense por un momento que tipo de probas podemos conseguir que sustenten tal manipulación. O testemunho da señora Rego, para comezar, contestou Rita, xa máis calmada. E dirá que son unha vella tola e entremetida, miña filla. Non lla hai que facer, pero cría ben os teus fillos e reza para que non os perturbe
este mundo cruel. É inxusto, bisbou a axente. Teñen vostede máis preguntas? Eu contestareinas se sei como. Xa nos contestou vostede suficiente. Moitas gracias pola súa axuda, Puri. Teremos que ir indo, confesou o inspector. Por desgracia non dispoñemos de moito tempo para esta investigación. Eu non vos entreteño máis. Só vos quero dicir unha última cousa. Diga. Igual non vos arranxa nada, ou igual sí, quen sabe, suspirou a vella. O venres á tardiña... Sí, o venres, esa foi a noite en que sucedeu o asasinato. Pois esa mesma tarde, antes de que vise o Roque marchar para o traballo, escoiteilles outra pelexa. Xa dixo vostede que se pelexaban a miúdo. Sí, a ver, é que os escoitei falar de divorcio outra vez, aínda que esta vez escoitei algo dun abogado. Algo así como que a partir de agora só falase co seu abogado. Eu non sei se iso lles di algo. Supoño que se existe tal abogado pode ser comprobado de algún xeito. Eu que sei, son unha vella e gústame falar por falar. E se nunha destas lle podo axudar a alguén... Vostede axudounos moito, Puri, aseguroulle a xente Casedo tomándolle a man a modo de despedida. E sabe como escolleron as boas magdalenas, dixo o inspector Gandoi, chiscándolle un ollo.